A ver, eu teño que dicir que a nivel persoal gústame a política, estou pois asociado á política desde que era pequeniño, moito máis pequeno do que son agora. Eu lembro-me xa con 5 anos pois de pasar pola sede do Partido Galeguista en Pontevedra con meu pai, ou posteriormente pois incluso até colaborar naquela primeira campaña de Coalición Galega. Na primeira ocasión que se presenta o BNG neste concello é o ano 1995. Bastante tarde para o que é un concello do interior de Galicia, pero de prácticamente 10.000 habitantes, naquel momento con 10.000 habitantes, ademais. Realmente isto prendeu en mí unha chama. Eu lembro-me que xa nese ano 1995 colaborei co Bloque Nacionalista Galego, e foi en 1999 cando decidín dar o paso para a militancia e participar na candidatura. O nacionalismo, realmente, o nacionalismo que defende o BNG é un nacionalismo defensivo, é dicir, é o dereito de Galiza a poder decidir, é o dereito, neste caso, de Silleda a poder traballar por Galiza, a poder, desde Silleda, cambiar o noso país, Galiza, contribuir a que as cousas cambien para o noso povo, non? Dicía Castelao que nós tiñamos fe no noso povo e moi logo, dicir, en breve, o noso povo tería fe en nós. Ese é o nacionalismo, realmente. O nacionalismo é crer no povo, é traballar polo povo. Silleda non vende favores, Silleda non pode estar dependendo digamos, da cortesía ou incluso do apadriñamento da Deputación Provincial, da Xunta de Galiza, de vez en cando do Goberno do Estado. Non, Silleda ten que exixir dunha forma realista, e para exixir, do primeiro do que se ten que dotar é da posibilidade de crear proxectos serios, proxectos que desenvolvan o Concello de Silleda. Xa non pode ser un concello acomplexado como foi até agora, non? Precisamente porque os seus alcaldes, os seus gobernantes non foron capaces, moitos deles nin tiñan a preparación suficiente como para apostar por este tipo de iniciativas. Mas o que ten é que darse conta de que ese eslogan que se ten utilizado en moitas ocasións a nivel turístico en Silleda, Silleda capricho da natureza, ou Silleda un alto no camiño, é real, pero para ser real hai que desenvolvelo e hai que apostar por esta industria que, por certo, é a industria do futuro. Para que as cousas poidan cambiar, por exemplo, en Silleda, o que hai que despoxarse desa política caciquil, desa política de compra-venda, entre comillas, de favores, é dicir, esa política que pregoaron tanto o Partido Popular durante moitísimos anos, como o propio PSOE cando gobernou aquí durante 2 anos, a política para os amigos, o clientelismo, esa dependencia prácticamente feudal que existe entre o político, o cacique e a cidadanía, que serían os vasalos, non? Temos que despoxarnos diso para poder avanzar, pero que avanzar significa transformar totalmente o concello. O BNG agora xa non aspira a seguir derrotado. Por qué? Porque nós vemos que na situación que se dá na actualidade, dese bipartidismo caníbal entre o PP e o PSOE, temos que emerxer, temos que subir para, sobre todo, recoller o voto da xente que creu sempre en nós, pero recoller o voto de todos aqueles que están desencantados precisamente desa guerra non fría, senón desa guerra totalmente incandescente, esa guerra que queima entre uns e outros, e tamén de todos aqueles que lle deron a confianza tanto ao PP e ao PSOE e que lle fallaron durante todo este tempo. Por tanto, é o momento de que o BNG tome esas rendas, de que o BNG xestione este concello coa responsabilidade necesaria, goberne os demais. Gobernar non é mandar, non é dar únicamente directrices. Gobernar é estar coa xente, traballar para eles e buscar que é o mellor para a sociedade.